Atendan agora os amantes dos bonsais, unha arte milenaria que comezou hai máis de 1000 anos na China e traspasou fronteiras para chegar a moitos puntos. Un deles, Bembibre, onde esta fin de semana se celebra o Congreso Galego destas Árbores, que conta con diferentes actividades que mostran a súa simboloxía propia. Iria Soengas. Si, o bonsai é moito máis que unha árbore en miniatura, son o resultado dunha arte con séculos de historia en que natureza e paciencia van da man. Detrás de cada exemplar hai técnica, cuidado e un fondo respeto polo ritmo lento o que medran. Un bonsai non busca dominar a planta, senón acompañala mentres medra. E malia que poidan parecer delicados, viven mesmo máis anos cun árbore de tamaño real. Hai exemplares que viron xa máis de 500 outonos. Bonsai é unha palabra xaponesa que significa plantado en bandexa, pero a arte ten raíces chinesas. Xorde como parte da tradición Penjin e foi adaptada e refinada no Xapón. A idea foi sempre representar en miniatura unha árbore madura, pero sen alterar a súa esencia. Bonsai es una arte, pero es viva, que está siempre en cambio, que no es como una pintura que se pinta y termina, es eso que crece contigo. O meu, Pero que árbore é? un cereixo. Podemos ter o buxo, o noso carballo galego tamén funciona moi ben, o piñeiro, o espiño blanco, que hai varios na exposición. E para pasar dun gromo a un bonsai hai que armarse de paciencia e coñecer os tempos das plantas. Aquí a natureza manda. De verdad que moitísimo. Non, a verdad que é un hobby, unha pasión de moito esforzo, de moito coñecemento, é algo que está vivo. Cando ti te sentas diante de un árbore, o mundo párase e tes que concentrarte no que estás facendo, é un ser vivo, telo que mimar, telo que coidar. Algúns dos bonsais máis espectaculares danse cita en Bembibre no congreso en que participan mestres como Pablo Comesaña, David Ruiz ou Gabriel Corral. A dedicación ao traballo tamén ten premio no concurso en que recoñecen o labor de expertos e tamén dos talentos emerxentes.